Boas tardes, eh, un día máis en Falando Con, nesta ocasión con Santiago Fernández Rocha, candidato eh, de Lugo Novo á Alcaldía de Lugo na plataforma, que por fin eh, deu seus froitos, logo levamos tempos medios de comunicación agardando que eh, se definira quen iba a ser o candidato e quenes se acompañían, acompañarían na lista e hoxe xa dispoñemos desa información. Boas tardes, Santiago. Moi boas tardes. Alexandra Pintado vai facer unha pequena semblanza eh, do noso interlocutor. Santiago Fernández Rocha naceu en Benquerencia, estudou Maxisterio e é mestre no Colexo de Abadín. Foi secretario provincial do partido CDS, fundado polo expresidente Adolfo Suárez, a finais dos anos 80 e candidato ao Congreso dentro da mesma formación. Colabora habitualmente en diferentes medios de comunicación. Vostede que xa ten experiencia eh, en, en partidos políticos, en eleccións, non lle parece un pouco tarde lanzar unha candidatura nova eh, a mes e medio casi que das eleccións, cando remate este mes eh, de abril estaremos a, a, un mes das eleccións, non? Sí, certamente. Eh, a verdade é que eh, pudiéramos haber empezado antes. O que pase é que o noso nace de unha plataforma ciudadana, unha plataforma cívica, que, bueno, pretendía ser unha unha resposta eh fundamentalmente de ciudadanos plurais a esta situación de deterioro democrático e social que estamos a vivir e en consecuencia trataba de ser unha plataforma ciudadana plural, moi plural e para construírala pois pues, eh, levou un tempo, bueno, pois pues, eu diría que eh, excesivo, pero posiblemente eh utilizando eh, os valores da democracia con a maior autenticidade é moi difícil pois pues, ganárlle, ganarlle espacio ao tempo, non? Sí, bueno, pero se podría ter ter eh apurado porque isto empezou en outubro, eu lembro que eh despois no Sanfrelancha sí. estaban maquinando as posibilidades que se cae foi un proceso lento e ademais supoño que tamén o, a cuestión de Podemos que tamén retrasou moito porque Podemos ao final está nesta plataforma sí, ou sí, non está? Sí, sí que está, sí. Está nesta plataforma o que pase que, bueno, é, sí, a súa participación é individual como todas as organizacións eh, que de alguna maneira están nesta plataforma. É dicir, a participación non é de partidos políticos ou de organizacións sino eh, de persoas individuais que sendo de unha organización determinada eh, renuncian a, a siglas de participan individualmente así foi as eleccións eh, democráticas de primarias eh, na plataforma onde bueno, todo o mundo se presentou individualmente sin eh, bueno, pues, eh, formar parte de ninguna outra sigla ¿no? Por que non foi posible unha candidatura de consenso con outras plataformas como por exemplo Alternativa Ciudad de Esquerdas? Pois non foi posible porque eles non quixeron simplemente, é dicir, foron invitados reiteradamente, como foi invitado no seu momento, pois eh, a Gañemos Lugo na que eles estaban formando parte pero por razóns que eu francamente descoñezo e non quero, polo tanto, entrar en opinións de algo que descoñezo pois eh, non, non tiveron a ben concurrir con nós eles sabrán por qué e decía eh, Carlos Portomeñe, que estuvo aquí hai unhas semanas entrevistando, preguntamos de por eso, o sea, pois pues foi cando se lanzou a, a candidatura eh, Cidade de Esquerdas, e eh, preguntaba eso, por que eh, non eh, ir todos xuntos, e el decía que él non entendía unha candidatura onde eh, estuvera Compromiso por Galicia, que era un partido de dereitas, e que eles non iba a ir nunha candidatura con partidos de dereitas, non? Bueno, pois pues, é a opinión do señor Portomeñe, certamente, eh, eu creo que en estes momentos, por desgracia, a esquerda, eh, tanto no territorio español como en Galicia, eh, Hombre, eu creo que certa esquerda, verdad? Eh, vive máis da retórica e da impotencia que da realidade. Non? En consecuencia, eu creo que eh, hai que cambiar a estrategia, eh, asentarse na realidade na que, na que estamos a vivir e a partir de aí conformar unha plataforma fundamentalmente progresista que sexa capaz de acadar obxectivos reales, e sensatos e positivos para a ciudadanía. En que espectro político situaba usted a Lugo Novo? Bueno, Lugo Novo é unha plataforma transversal, fundamentalmente, unha plataforma onde hai xente nacionalista, xente claramente de esquerdas, xente, bueno, tal vez máis, eh, diríamos, pois de centro-esquerda, en todo caso é unha plataforma consciente, verdad consciente da, do deterioro da vía pública actual, do deterioro eh, social e democrático que estamos a vivir, e, por tanto, dende unha, diríamos, espectro amplio, pois queremos, de alguna maneira, eh, afondar e eh, traballar a prol de un compromiso ético para a vida política e, dende aí, para eh, tratar de conseguir que eh, a sensibilidade social e a sensibilidade democrática volvan a ser un referente fundamental na vida política situando eso a, a, Lugo Novo nunha, plano que é nunha plataforma, como dice, transversal, isto metelle medo que de, de acadar eh, representación e esa representación fora eh, determinante para o apoio eh, dunha... Oxe, eu preguntaba no medio de comunicación, eh, ou a ver, bueno, pues, xente desde a esquerda, esquerda sí, sí. uh -huh. eh, socialdemocracia, centro-esquerda, centro-dreita, de que eh, haber disensións no, no momento de, de apoyar unha determinada forza política para chegar ao Concello? Medo non, eh, non cabe dúbida que sempre existe preocupación por, ese, por esa situación, non? Pero, en todo caso, nosotros temos claro eh, dous principios. O primeiro principio é que o noso objetivo fundamental, fundamental hoxe é a dignificación da vida pública. En consecuencia, nosotros non podemos chegar a acordos con partidos eh, que teñen a corrupción como sistema. É evidente, non? A partir de aí, evidentemente, nosotros podemos chegar a acordos con distintas forzas políticas ou distintas eh, en fin, sensibilidades. Ora ben, eh, é evidente que mm, sempre que hai eh, bueno, pois, eh, disenso dentro da organización, os temas resolvense baixo un principio que temos absolutamente asumido, que é a democracia. Votamos e punto. E, evidentemente, aquel persoa que tiña máis votos, aquela sensibilidade que tiña máis votos, pois é a que eh, se leva adiante. Sí, pero máis. Eh, está claro que, ao ser unha plataforma, eh, habría que, eh, supoño que terán previsto as votacións, é dicir, no momento determinado... Eh, Ne ne necesitas impactar o, o apoyar sí, a, un sí, a una sí, determinada sí. fuerza intento, o viceversa intento. vamos o sea, a ver, eh, nos funcionamos en base a asamblea é un oso organismo máximo, é dicir, a Asamblea. ¿no? A Asamblea está composta, evidentemente, para todas aquelas persoas que eh, se apuntaron para exercer o seu direito ao voto eh, nas primarias. ¿no? Bueno, esa, toda esa xente, todas esas persoas, serán chamadas eh, democráticamente a participar en esa Asamblea e, despois de un debate eh, a fondo sobre eh, a estrategia a seguir eh, en función dos votos eh, e da situación que tiñamos no Concello, eh, pois eh, se si non hai un consenso generalizado votaremos e en función do que a Asamblea decida nosotros evidentemente eh, pois eh, obedeceremos claro Pode que a atomización de opcións políticas que se presentan ao Concello eh, beneficiaría as grandes formacións? Bueno, eh evidente que algo de eso podía ocurrir, ¿no? Nosotros evidentemente non non entendemos que en fin que vamos a concurrir para atomizar a vida pública, si fundamentalmente intentamos eh, eh, ir a estas eleccións para ser o referente eh, dun movimento que ten unha conciencia cívica emerxente, non? Un novo movimento que ten unha conciencia cívica emerxente, porque entendemos fundamentalmente que o deterioro democrático é enorme e que esta situación non pode ser resolta por vellos dinosaurios que nos trouxeron a este, a este mesmo deterioro, non? En consecuencia, eu creo que temos que eh, ter moi claro hacia a opinión pública que nós queremos eh, aglutinar o eh, de alguna maneira pois eh, todos os movimentos sociais e culturais e as persoas individuales que de alguna maneira son conscientes deste deterioro e que en función de iso pois apoyen esta esta candidatura de bueno para formar unha maioría e cambiar realmente de unha maneira sustancial a forma de gobernar eh, o concello de Lugo. Eh, no caso eh, de que esas, esos votos foran decisivos, por exemplo, preguntábamos de a, a Roxo, o candidato do BNG, ao propio Porto Melle, como citábamos antes, eh, a, con quen non pactarían? Non? Eles decían que non pactarían con ninguén que estuvera imputado. Tá. Eh, evidentemente, mm. Vostede, eh, non pertenzo ao partido, sino a esa plataforma, e a plataforma sería quen, en eh, último instancia, fora quen decidira. Pero, vostedes teñen, máis ou menos, unha foto fixa de que esta opción non a votaremos? ou están abertos a calquera no, posibilidad? No, lógicamente eh, nosotros, é evidente que xa lle digo que a nosa, o noso gran objetivo é a dignificación da vida pública, é dicir eh, o compromiso de que a ética volva a política non? entón, en baixo a eses plantexamentos eh, por lo menos eu estou falando agora mesmo a nivel personal, porque sí, sí, claro, eh, nunca habido vida que este tema non se tratou todavía en Asamblea, pero a nivel personal eu non podo nunca apoiar a un partido que é a paradigma da corrupción en España. Punto número un. Punto número dos. Tampouco podría apoyar a unha persoa eh, que en este momento se está imputada. Eh, co partido que, en fin, eh, estou falando en este caso da autoalcalde, non? É dicir, non é posible eh, un acordo con unha persoa que está imputada se si de alguna maneira o noso compromiso é a dignificación da vida pública, porque se si é unha contradición en términos, non? É decir non é posible. E, polo tanto, en baixo a ese principio, pues, si en un momento determinado o Partido Socialista necesita do noso apoio ou nosotros necesitamos do apoio do Partido Socialista, non cabe dúbida que unha das primeiras medidas é que o señor alcalde pois pues, ten que reconsiderar a súa situación. Eh, cales son baixo o seu punto de vista as medidas máis urgentes para cometer tanto na cidade de Lugo como no rural? Bueno, eu creo que um, hai varias medidas, pero para min eh, unha medida urxente eh, para de unha maneira que sirva de antídoto da corrupción e do clientelismo que eh, francamente eh, deterioran tanto e están a deteriorar tanto eh, a vida a vida política non só na nosa cidade, sino en Galicia e no resto do Estado, eu creo que é o da transparencia. Como conseguir o da transparencia? Evidentemente hoxe temos os suficientes mecanismos tecnolóxicos eh, como para que todo ciudadano desde a súa casa, con un simple clic no ordenador, saiba como se xestionan o diñeiro de todos, como se contrata coas empresas públicas e como se contrata o persoal. Evidentemente, isto ten que ser unha medida que se poña en marcha, en fin, con prioridade. Eh, se é posible no primeiro ano eh en eh, fin, tendo en conta a legalidade, tendo en conta eh todo o proceso técnico ou tecnológico que levar a leva, eh, que bueno, que que fora necesario para levar adiante, non? Eu creo que isto é hoxe unha necesidade urgente para que o sistema democrático volva outra vez a acadar pois seriedade, e volva outra vez a ter credibilidade na opinión pública, non? É dicir que a xente realmente eh, saiba como se manexan os seus os seus os seus cartas, non? Outro das das medidas que me parece fundamental eh, oxe é a participación. É dicir, Lugo Novo pretende aglutinar e potenciar a participación de todos os sectores emerxentes da vida pública de Lugo, eh, tanto a nivel cultural como a nivel, como a nivel social e, de alguna maneira, darlles, mm, darlles en eh, fin, eh, fórmulas para que poidan participar na vida do Concello. É dicir, eu realmente teño absolutamente eh, bueno, estou absolutamente convencido de que Lugo ten que ser de alguna maneira o reflexo das ideas e dos sentimentos dos propios lucenses e iso se consigue solamente con unha participación efectiva da ciudadanía eh, vertebrada eh, no, no Concello, non? Isto no campo, diríamos, da, da, da política, non? Resolto isto é eh, cando realmente se pode empezar a xestionar os temas os temas eh, políticos, non? Eh, o falaba da vida rural. Eu para min un unha das miñas obsesións é que eh, o mundo rural mh, sexa unha un escenario eh onde podan nacer un, un novo proxecto, un novo proxecto en conxunción coa universidade, porque temos unha universidade específica en ese campo para que eh a partir de aí emerxa pois un sector eh de agricultura ecolóxica para a cidade de Lugo e se é posible para o resto de Galicia, non? Entonces un gran proxecto diríamos, en ese campo eh, que mm, poida ir naciendo e que Lugo, ou a zona rural de Lugo, si xa referente, referente na produción ecolóxica en ese terreno. Eh, falaba de participación cidadá, eh, a diputación como concello, sobre todo concello, eh, que en realidad é, do, é onde se pode participar máis. Eh, que, que presuposto podría manexarse Eh, para eses orzamentos participativos. O Concello de Lugo acaba de, de estar con, con medio millón de euros que, desde o punto de vista de, de moitas políticos e, sobre todo, de, de organización sindical, dicen que, bueno, que o chocolate do loro, que con sí. medio millón de euros é sí. moi pouco. En, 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 que, en que debería estar os cidadáns participando eh, neses orzamentos eh, de que no decidiran eles? No máximo posible, pero sempre en base a proxectos. É dicir, non en base a, asalto salto de mata. Eu eh, Oxe quero unha cousa para aquí, outra cousa para ali, é dicir, o puro clientelismo, non? Non, non. Elaborar proxectos serios en unión cos sectores, diríamos, máis dinámicos da, da, da sociedade, coa universidade, co sector da cultura, con co sector do pequeno comercio, etc. etc. Unha vez elaborados os proxectos, unha vez eh, feitas a, a memoria correspondente, pois, pues, eh, lóxicamente, eh, o, o, o cidadán de Lugo participaría co máximo que se poida facer eh, en función do presuposto do Concello. Nosotros non, non vamos a limitar eh, o, o presuposto de participación da ciudadanía sempre que siña en base a proxectos serios, é dicir, en base realmente algo que, se, que, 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 teña sustancia e non, evidentemente, algo que favorezca o clientelismo, tanto a nivel cultural como a nivel económico ou como a nivel, como a nivel en fin, urbano, etc. etc ¿no? El eh, Lugo, que é unha cidade de servizos, eh, basicamente, eh, en que dirección habería que elevar a economía luguesa e lucense, porque é a que leva sí. en realidad, ao motor da provincia, para que isto poda volver a estar e non teñamos a tasa de paro que temos, sí, que sí, é importantísima. Sí, sí. ¿no? sí, bueno, mira, eh, evidentemente, eh, un pode fazer unha proyección de futuro, pero eh, non cabe dúbida que eh, eu teño que eh, nós, eh, Lugo Novo, ten que eh, actuar a curto plazo co que temos en estes momentos. O que temos en estes momentos en Lugo é eh, un pequeno e mediano comercio que é, de alguna maneira, pois, eh, diríamos, unha columna vertebral importante da nosa, da nosa economía. En consecuencia, eh, Lugo Novo está disposto a eh, confeccionar un proxecto eh, serio eh, utilizando ou eh, chamando a colaboración os mellores técnicos que, que poidamos encontrar eh, co fin fundamental de convertir a Lugo, a Lugo Ciudade, como a Ciudade Galega do pequeno e do mediano comercio. Este é o gran, o gran objetivo actual. É dicir, que Lugo se sexa referente do pequeno e mediano comercio a nivel galego. Non? Este é unha, unha das, das, das ideas que vamos a levar adiante e que esperamos a colaboración tanto do, da Asociación de Pequenos e Medianos, Comerciantes como da Universidade e de outros, de outros técnicos que nos poidan axudar a levar esta idea eh, a efecto. Decía e eso porque eh o municipio de Lugo é eminentemente rural, por moito sí, que digamos, sí, sí, sí. además é un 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 municipio eh de moitos metros cuadrados eh eh desde o punto de vista da superficie, co cual é difícil de claro. artillar moitas das cousas, pero na no rural, por exemplo, o potenciamento eh da venta eh, no mercado, etcétera, etcétera. Xa falou falo da produción ecolóxica, claro. xa falei que a produción ecolóxica en estes momentos pois ten un mercado de futuro eh creo que moi grande, eh efectivamente hai que invertir desde o punto de vista da inversión pública moito diñeiro para potenciar ese comercio e eu creo que en Lugo se poden facer eh, bueno, pois eh, eh pois, en fin, por lo menos unha vez a semana, por exemplo, por o sábado pola mañán, eu imaginaba en verdad, por exemplo, a carretera da Coruña hasta Curros Enríquez, poñela en unha dirección eh, ampliar as aceiras eh, facela unha, unha, unha zona eh, moito máis humanizada e aí, pois, utilizar pois unha serie de, de aspectos, eh, bueno, digo digo de, de cobertizos, de tos eh, sí, en fin apropiados sí. para eh esa eh, exposición de productos. para a exposición de produtos ecolóxicos e iso que se conxúge co comercio pequeno eh mediano que hai en Lugo, non? E iso en fin, hai que traballalo seriamente e que iso me imagino que podría ter un futuro importante, porque non só sería para Lugo Ciudades, senón para o entorno, para a provincia e se é posible, se é posible para eh, a zona norte de de Galicia, non? Vostedes sinala que a falta de medios da plataforma fará que realicen unha campaña Eh, sí. En que vai a consistir? Eh, imagino, traballo de rúa, redes sociais... Sí, bueno, evidentemente nosotros non temos medios económicos eh, que nos pre poden permitir facer unha campaña de altos vuelos, temos unha campaña eh moi austera. En consecuencia, temos que ter, bueno, pois pues, a capacidade estratégica suficiente como para contrarrestar de algunha maneira pois pues, a forza destes dous grandes dinosaurios que é o Partido Popular e o Partido Socialista. Eh, as redes sociais é un un vehículo moi importante, pero ademais, habrá pequenas sorpresas que de algunha maneira pois pues, tenemos de contrarrestar eh, pues, a campaña mm, de grandes medios que utilicen estas, estas dúas forzas. ¿no? Eh, vamos a seguir con temas políticos. Outra plataforma a nivel de Estado, como era Podemos, en Andalucía, despois de sacar moi bons resultados, 15, de 0 a 15, é unha progresión moi mm. importante, e eh, semella que, que fora un fracaso, non? porque, en realidad, non, de, non son votos suficientes polos conseguidos polo Partido Socialista para intervir directamente en política poden, pactar, poden non pactar sí. poden pactar eh, con cidadáns e ter solucionado o problema eh, isto si ocurre eh, en a plataforma Lugo Novo marcharíase cada un para a súa casa ou vostedes creen que é unha, unha unha ferramenta política que se, que, que se poida utilizar para outras eleccións como arxerais autonómicas que veñen despois. Non? Eu estou aquí en estes momentos porque estou convencido que Lugo Novo ten que ser o inicio eh, dunha gran plataforma a nivel galego que teña as mesmas características. Non? Esto está se levando adiante pois, coa María de, Coru de, de Coruña en Pontevedra eh, en Ourense dunha maneira máis complicada en outras cidades. En definitiva, está se tentando reconstruir de alguna maneira en forma de rede unha Una nueva organización que, bueno, pues... Eh... pois xa resultante eh, dunha nova época eh, dunha nova sociedade eh, innovadora e emerxente non? eu sinceramente estou convencido que isto ten que ir adiante eh, e os resultados pois eu estou tamén convencido de que van ser uns resultados aceptables eu este falaba do tema de Podemos eh, non cabe dúbida que para mim Podemos tuvo un gran éxito, o que pasa é que lógicamente cada un vendeu uno como quixo e lógicamente eh, é como si realmente eh aquí tratas de competir co Partido Popular. En Galicia é moi difícil competir co Partido Popular, un partido, por exemplo, de centro dereita, non? En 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 isto en Andalucía, competiu con con o PSOE, un partido pois de esquerdas Lógicamente, é moi difícil de competir. E ademais o Partido Socialista tuvo a ventaxa, a enorme ventaxa do descalabro do PP. En base a esa a esa situación, eh bueno, pois vendeu un resultado que nin con moitos acerca eh, bueno, pois pues, de alguna maneira o que quixeron conseguir vender, porque eles lógicamente necesitan pactar con alguén para ser investida, porque senón non é posible, por lo tanto, olha, Eu mh, francamente non me pareceu o resultado o mellor que podía ter o Partido Socialista. Sí, home, podría esperar a segunda volta e non necesitaría de de sí, de bueno. ningún voto máis, non? Eh, Decía isto porque outro día falando con algunha xente de de Compromiso por Galicia sabe que, bueno, que hai disensións, que eles sí. querían ir sós mm. en moitos sitios, mm. e eh, agora por exemplo en Ourense, que sinalaba o problema que houve que dá marcha atrás toda Todo a asamblea el... por, bueno, por por unha cousa absolutamente increíble que era o que se estaba a combatir, que é o carrexo de votos, non? E... Podría ser que pudieran seguir sin compromiso por Galicia. Sin compromiso. Digo, porque os de compromiso teñen, por lo menos a nivel de Galicia, teñen un interés de seguir potenciando o seu partido. Eu, sinceramente, teño que dicirlle que eu non estou na plataforma como eh, compromiso por Galicia. Eu estou como Santiago Fernando claro, claro. Rats, ¿no? En consecuencia, o que faga compromiso vai ser un problema de compromiso. Eu eh, gostaria que o compromiso asumira eh, esta nova andaina eh, deste de, de proxecto en Lugo e no resto das cidades e eh, eh, no resto de Galicia, porque eu creo que é o futuro eh, para a defensa do país e para a defensa da xente. Non? baixo outras perspectivas, pois eu realmente non llevexo o futuro. Porque é que hai, que hai que partir de un feito fundamental. É dicir, a historia a partir des, eh, dos últimos 25 anos do século XX cambia sustancialmente. É dicir, o conflito ahora non está na loita de clases entre a burguesía e o proletariado. O conflito ahora está entre os grandes poderes económicos e financieros e a maioría social. Se si non temos claro eso, e, por lo tanto, para vencer ese, ese gran poder económico financiero a nivel global, non, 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 son, non, non é suficiente a esquerda. É necesaria, pero non é suficiente. Porque o que estamos a defender agora son a democracia, nada máis nada menos, e os dereitos fundamentales da ciudadanía. E iso tanto pode defender xente de centro-esquerda, de esquerda como de centro. É dicir, son, diríamos, eh, elementos básicos, diríamos, para, para a vida democrática que é o que hai que defender en estes momentos, non? A situación, eh, efectivamente, é moi complicada a nivel social, co coa, coas parados que existen en este momento, e outro día falaba unha proxección que, polo menos, hasta 2019 non se vai xarado 20%, non? E, bueno, sobre todo na... na na franxa de xente nova, moi preparada, todo o mundo, eu estou canso de oír que é a xeración máis preparada, pero todas as, as xeracións foron as máis preparadas porque eran en aquel momento a vanguarda, non? Eh, a men de que sexan ou non sexan as máis preparadas, hai algunha posibilidade desde eh a política municipal de darlle vía para que moita xente nova poida acceder a postos de traballo? Bueno, eh, non cabe dúbida que eh, si tú estás eh, colaborando eh, na potenciación de sectores estratégicos eh, como en Lugo, por exemplo, pequeno e no comercio, eh, para que esos sectores pois eh, eh se potencien, se consoliden e vayan a máis, eh, non cabe dúbida que estás potenciando un sector que vai a emerxer, eh, que vai a asumir unha cantidad de emprego. Non se sabe, non sei canta, non podo cuantificalo pero non cabe dúbida que sí. E hai outros sectores como da agricultura ecolóxica que si se fai con correctamente, si se fai ben e con ilusión, con ganas, con vos técnicos, con un bon proxecto, eh, pois pues, tamén creo que podo asumir eh podo asumir eh importante cantidad de xente no emprego. Ora ben, o emprego hoxe a nivel global, sobre todo a nivel de de Europa, é un problema, é un problema enorme, porque hai que pensar que dende de, en fin, desde esses últimos 25 anos do século XIX emerxeron na a escena internacional eh unha serie de países, os países emerxentes que están producindo eh, mercancías que producíamos aquí en fai unos anos a un precio moi inferior, non? Entonces, nosotros non podemos competir en precio con esa xente. Temos que competir con I más D más I, é dicir, con tecnoloxía e eh, con coñecemento non? Se si non somos capaces de desenvolver o coñecemento eh, e a tecnoloxía e, eh, e, e para poder competir con, con eses novos países emerxentes, pois, pues, bueno, a situación do emprego vamos a telo, vamos a telo difícil. En todo caso, eu creo que hai que repartir o emprego, o emprego en este momento é unha situación eh diríamos dramática, hai que buscar fórmulas e unha das fórmulas é o reparto do emprego. Ya, pero os empresarios non están moito polo labor. Bueno, pero os empresarios, os empresarios eh mire, os empresarios eh utilizan eh, o sistema eléctrico, utilizan a educación, utilizan, en fin, as infraestructuras do país pagadas por todos e teñen que colaborar con todo o país como fan todos os demais. E para isos debe estar o, as institucións públicas, pa, para, para poñer todos os mecanismos e todos os elementos que ten un país o servicio do ben común. Isto non está ocorrendo hoxe, por desgracia. E, por desgracia, en estes momentos a política está eh, subordinada ao poder económico e isto está traendo unhas consecuencias moi negativas para o sistema democrático e para a vida social eh, da xente, ¿no? Bueno, xa para rematar, eh, cal sería un bo resultado para Lugo Novo o Vindeiro 24 de maio? Non me poño límites, sinceramente. Non me poño límites, aínda que, con, en fin, temos moi poucos medios económicos, pero estou convencido que a ilusión, o traballo, unha boa estrategia, eh, bueno, pois pues solventarán en gran parte esta, esta deficiencia económica. Mm -hmm. Eh, bueno, pues a mí se me ocorreu unha última que xa estuvemos, pero por volver a eh, por volver a a ela. Vai estar na na saída PP, PSOE, BNG, Lugonovo, eh Ciudadans, UPD ah. e eh, moitos eh noivos para para tan pouca noiva, non? Son 25 eh concelleiros que pode eh, ou ben atomizarse, co cual será complicado gobernalo ou ben que a lei trampa que podría decir alguén don beneficio dos dous grandes partidos e pode quedar casi todo o mundo fora do, do espectro eh, do, eh, do Concello non? da política municipal Eu espero que a sociedade se dé conta de que estamos nun tempo novo e que Lugo Novo aposta por ese novo tempo e ten unha, unha, unha concepción clara do que eh, hai que facer en ese novo tempo e con quen hai que contar en consecuencia estamos absolutamente convencidos que vamos ter un apoio social sustancial porque eh, vamos a conectar con esa, eh, diríamos, maioría que en estes momentos está enormemente descontenta e quer ver outro proxecto funcionando na cidade. Ben, pois ata aquí eh, a conversa en no programa Falando Con esta vez con Santiago Fernández Rocha candidato de Lugo Novo a Alcaldía de Lugo e desechamos a maior sorte posible e agardámoslo ver e escuitar en calquer outro momento que supoño que se pasará porque canto máis avancen ah. a, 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 o tempo eleitoral pois máis estarán nos medios de comunicación Pois moitas gracias a vos por invitarme eh? Tome moi ben E nada máis, eh agardámolos en unha nova entrega de Falando con que será a vindeira semana.